por dar los buenos días y cuando me den el ok mis compañeros lanzamos la presentación. Esto es un ok, así que ya lo que es de la cámara. Muy buenos días a todos, a todas. Muchísimas gracias por acercaros hasta Rivadavia en un nuevo encuentro de Capacita Directivos. Tenemos a bien, pues, por iniciativa del IGAPE y encomendado a diferentes clubes empresariales de Galicia, poder realizar una serie de encuentros en este formato híbrido para poder hablar de diferentes temáticas de interés. Y hoy, pues, casi nada. Hablar de turismo, ya solo turismo, la palabra ya nos llena. Le vamos a añadir también sostenible y le vamos a añadir también digital. Así que vamos a meternos de lleno y antes de comenzar le cedo a mis compañeros de batallas el micro para que hagan la presentación. Gracias, Pablo. Bueno, buenos días a todos. Es un placer daros la bienvenida a esta nueva parada. Estamos recorriendo toda la geografía gallega con este ciclo de desayunos. Y hoy llegamos a un lugar tan especial como Rivadavia, donde la historia, la cultura y la identidad gallega se respiran en cada rincón. Hoy nos reúne un reto compartido: cómo hacer que el turismo sostenible, el patrimonio cultural y la digitalización trabajen juntos para impulsar una Galicia más innovadora y competitiva, sin que deje de ser fiel a sí misma. No es solo economía o tecnología, se trata de mirar al futuro sin dejar de reconocernos en lo que somos, de crecer con equilibrio y de entender que el progreso también tiene raíces. El turismo es una de nuestras grandes fortalezas, pero también es una responsabilidad. Tenemos que demostrar que la sostenibilidad no es un freno, sino una forma más inteligente de avanzar, que el patrimonio no es únicamente memoria, sino un recurso vivo que da sentido a lo que hacemos y que la digitalización no es un fin en sí mismo, sino una herramienta al servicio de las personas y del territorio. En el Círculo de Empresarios de Galicia creemos que la Galicia del futuro nace del equilibrio entre conocimiento, innovación y respeto por lo que nos hace distintos. Este ciclo responde a esa vocación: acercarnos al territorio, conocer de cerca las realidades de cada lugar y compartir una mirada común sobre el desarrollo de Galicia, porque el futuro no se levanta desde la distancia, sino acompañando, entendiendo y empujando todos juntos. Gracias a todos los que hoy participáis por vuestro compromiso y por vuestra visión. Entre todos seguiremos impulsando una Galicia que crece con criterio, con colaboración y con visión de futuro. Muchas gracias y bienvenidos. Pois moi buenos días. Bos días a todos. A verdad que é un placer, non? Andar un pouco en itinerancia tamén, facendo pois un pouco de prédica e chegando a todos estes lugares para, bueno, para que non se vexa, digamos, tamén tanto os círculos de empresarios como nós, a propia administración, pois, oye, pois creemos que é necesario. Aquí en Ourense levamos un tempo tamén con un programa de Conecta Ourense tratando de, bueno, pois de chegar ao medio máis rural e ao medio tamén menos rural e que Ourense, bueno, pois empece a ser dos actores máis bueno, pois máis perseverantes e máis recurrentes nos programas de interese, pero realmente, bueno, todo o que é circular, como decimos, en esta itinerancia pola xeografía empresarial de Galicia e traendo un pouco os temas máis acaídos a cada zona, non? Pois, como traemos aquí mediante o Círculo de Empresarios a Rivadavia, un tema, bueno, pues penso que é totalmente bueno, relacionado co territorio, non? Si Rivadavia é algo, pois é patrimonio cultural, é patrimonio artístico, é un turismo termal, turismo enolóxico e turismo cultural, polo tanto, se estamos a falar de turismo, temos que falar de sostenibilidade e da sostenibilidade que sempre a veces se nos esquece porque falamos de sostenibilidade pensando únicamente no medio ambiente, que por suposto, pero esta sostenibilidade social e esta sostenibilidade económica é moi importante. Por lo tanto, ese balance entre as tres eidos da sostenibilidade sempre me gusta leválo na mente e transmitilo, porque iso é en calquera actividade económica a sostenibilidade, non? E o turismo en particular. E, bueno, aquí en Rivadavia xuntamos pois o que perseguimos nestes ciclos, non? Falar un pouco, chegar á xente, que a xente que está nestes almorzos que en presencial son reducidos, en streaming hai
algunha máis xente pois participe, non? Que sexa unha escoita non pasiva, sino activa, e que ao remate da conversa que entre Rogelio e Óscar seguro que, bueno, pois como coñecedores da zona e de toda esta temática nos van a ilustrar, pois que despois tamén nós todos, incluíome, pois podamos participar e enriquecer un pouco, pois eso, este debate sobre estes temas tan interesantes. Nos agradecemos, como non pode ser de outro xeito, ao Círculo de Empresarios de Galicia, con quen vimos traballando moitos anos, levamos xa con este capacita directivas unha década, desde finais do 2015, e, bueno, é un programa que, bueno, pois pretende ser variado, dinámico e itinerante, pois buscando, pois eso, chegar a todos lados e acercarnos, non? Por un lado, coa temática e, por outro lado, como administración que somos, por responsabilidade e por saber que, bueno, pois no caso noso, no IGAPE, pois que tedes unha ventanilla onde achegarvos calquer empresa, calquer iniciativa emprendedora para coñecer que posibilidades teñen, pois tanto de apoio como de viabilidade, como de análisis, como de posibilidades, e creamos por eso a Oficina Económica. Levamos nestes encontros xa máis de 100 eventos, máis de, bueno, no contorno de 20.000 persoas participando, pero claro, estamos falando de 10 anos, non estamos falando de 2 meses, e polo tanto, bueno, gustanos, é un tema que creo que sempre enriquece algo, proporciona esta conversa e que as mentes se movan un pouco, e ese é o noso cometido, non? Por un lado, que as temáticas xurdan cales son os desafíos máis importantes, cales son as vantaxes que temos e como podemos aproveitalas, e ao final, pois, que todos poidamos con no que é a economía local e a economía global regional para nós, fundamentalmente, pois, bueno, pois, poñer un grau de area a cada un para mellorar e para poder seguir, polo tanto, pois, nunha senda de mellora continua e que é o que pretendemos. Innovación, tradición, en Ribadavia dase todo. Por que falamos de digitalización? Bueno, porque hoxe todo o que poida ser turismo non se concibe xa sin digitalización. Casi ninguén vai a ningún lado sin explorar primeiro todas as redes e todo o internet que se vai a topar, con que se vai a encontrar. Pois aquí hai iniciativas, turismoribadavia.gal para poder velo, hai incluso ese videoshow que me enterei recientemente que existe, o Ribadánime, que pode ser moi interesante. É dicir, que sin digitalización non hai nada. E, bueno, e ademais en Ribadavia, pois, tedes, creo, este ano a presidencia das xuderías españolas, das xuderías de España, Caminos de Sefaraz, por lo cual, outro impulso máis, outra posibilidade de aproveitar a digitalización global de España, da rede de xuderías de España, para poñer a Ribadavia máis aínda no mapa. E, por lo tanto, bueno, creo que estamos aquí todos contentos de estar, e supoño que nestas conversas nas que intento que participemos todos, pois podamos sacarlle o máximo partido. Ademais, como sempre digo, somos un foro reducido, temos unha xente digitalmente presente, non presente, pero sí presente en ánimo e en participación, e temos tamén ese canal TV que, para que estas cousas que moitísimas veces son moi interesantes, pois poidan ser, bueno, pois en calquer outro momento, pois mostradas a outro público, en calquer outro foro. Por lo tanto, espero que sexa moi de interés o que hoxe se fale neste pequeno almorzo, pero no futuro contade pois con nós para o que faga falta. Moitísimas gracias. Todo entendido. Moitas gracias, Norberto, director da área competitiva de IGAPE. Moitas gracias, Agustín Riobó, director xerente do Círculo Empresario de Galicia. E imos dar xa paso aos nosos amigos, Rogelio, Óscar Martínez, os dous, pasade para aquí. E imos dar comezo á xornada nun formato que, bueno, pois intentamos aproveitar esta proximidade, non? No que teremos unha conversa con eles acerca, pois, da súa visión, da súa experiencia dentro desta temática, onde estamos conectados coa xente online para que tamén pois poidan participar e poder introducir as preguntas e, por suposto, tamén aproveitar moito este formato, por eso deixaremos o micro
preto, sen que nos acople, para que tamén as persoas asistentes pois poidades ter tamén a vosa parte de protagonismo e se alguén está tímido ou tímida, pois xa me encargarei eu de sinalarvos algunhas de vos, porque xa teño por aquí o listado cos nomes, así que hoxe en día xa sabemos que investigamos todo e así que poidamos ter unha participación pois moito máis activa. Así que imos ao chollo. Antes de nada, para que non vos coñezan, presentámonos. Quen é Óscar Martínez e por que estás aquí hoxe? Bueno, pois eu estou encantado da vosa invitación, encantado de poder participar nesta mañá nesta conversa. Eu son o director de marketing de Viña Costeira. Viña Costeira é unha adega cooperativa de aquí de Ribadavia, fundada pois hai máis de 50 anos, e que integra un pouco, dende a súa orixe, as vontades dos viticultores do Ribeiro. Agora mesmo que estamos compostos por case 500 asociados, e o que levamos facendo dende fai algúns anos é tentando poñer en valor o destino turístico de Ribadavia, o enoturismo como unha ferramenta que aporta valor e diferencia a adega de outros lugares ou de outros produtores, e poñendo en valor sempre o Ribeiro, é dicir, sempre falando da orixe, de o que temos propio. Somos unha terra moi vinculada ao viño, levamos pois a primeira denominación de orixe de Galicia, o viño pois a segunda denominación de orixe de España, que iso é moito decir, e neso estamos intentando poñer en valor o que temos aquí. Perfecto, moitas gracias, Óscar. Así que nos poderedes aportar como vos identificades eses diferentes elementos, como logo facemos ese mix de elementos para intentar innovar na oferta. E logo contamos tamén con Rogelio Martínez, Termatalia. Contanos un pouquiño para que non che coñeza, se queda alguén que non che coñeza, que tes que ver ti con todo este mundo do turismo, do patrimonio e da digitalización, por suposto. Bueno, perdón, eu son o director de Espourense. Espourense é algo máis que Termatalia. Espourense é unha fundación que, entre outras cuestións, pois leva adiante feiras, algunhas feiras internacionales relacionadas co turismo, relacionadas co termalismo, relacionadas co turismo gastronómico incluso, e relacionadas co termalismo indudablemente. Pero creo que son algo máis. A miña dilatada vida política empresarial pois levoume a ser presidente da primeira asociación de vilas termales que se creou en España, que foi a Galega. Foi na revitalización do turismo termal na década dos 90, cando de novo se recuperou Mondariz balneario con un novo hotel, e cando se construiu o hotel balneario de Arnoia. En aquel momento coincidiume a min estar de alcalde precisamente desa vila termal, e, por tanto, creo que tuve moito que ver na compañía de José Antonio de Mondariz, que ver en esa constitución da Asociación de Vilas Termales, que despois, a día de hoxe, está dentro da FEN, dentro da Federación Española de Municipios e Provincias, con unha sección específica de vilas termales. Despois de nós, despois de Galicia, veu a nivel nacional, veu Andalucía, viñeron Extremadura, viñeron moitos outros que creeron na necesidade de potenciar o termalismo. Creo que a primeira idea nosa era concienciar as administracións dese ouro líquido que tiñamos debaixo dos pés, que non se estaba explotando, creemos que debidamente, e seguimos estando aí porque creemos que non se está explotando debidamente, que se debe explotar máis, que se debe aproveitar máis, con dificultades empresariais, do sector empresarial dese mundo termal que é moi complexo, e con dificultades en este país, porque en outros xa está funcionando, de que a administración médica correspondiente dentro da súa carteira de servicios, pois en vez de recetar fármacos, recete tamén algúns días en un balneario, en unha vila termal, porque con elo mellorase a saúde dos cidadáns. E por eso estamos aquí, porque creemos, ademais, que o turismo termal é un turismo de futuro. Fantástico, pois moitas gracias. Imos seguir profundizando por aí, Rogelio. Como contas, xa levamos uns tempos, non? Dende que isto aínda que se sabía dende hai moito tempo que as augas termais tiñan moitas propiedades, ao final é un proceso de recuperar patrimonio,
de poñelo a funcionar, moitas horas de investigación, de demostrar con datos que agora pois, a digitalización nos permite eses datos por en valor e darlle a conocer, e disto tratar de buscar unha forma de vida, un atractivo para Galicia, un posicionamento internacional sostible no tempo. Non? Superada esa primeira etapa, coas súas dificultades, como comentas, en que momento estamos agora e como nos podemos medir a nivel internacional nese posicionamento de termalismo, nese posicionamento de que aquí temos algo único no mundo? Superar esa primeira etapa non é tan fácil, ainda non a superamos, hai que seguir. Hai que seguir. Hai que seguir aí. Desde logo, a día de hoxe, Ourense é unha potencia termal importante dentro de España, dentro de Europa. Europa é unha potencia importante en termalismo. Celebrouse o ano pasado en Archena, en Murcia, os 2.500 anos de termalismo terapéutico, 2.500 anos. Isto dices en América, onde celebramos unha termatalia cada 2 anos, e quedan asustados, non? Porque ali utilízase o termalismo como algo lúdico para irse meter nunha agua templada, nunha agua quente, Claro. Sin pensar nas bondades das aguas mineromedicinales ou termomedicinales, non? Por tanto, por aí temos que seguir traballando. Somos unha potencia, pero temos que desarrollala, temos que seguir traballando. E cando falamos de sostible, que decías aí, non hai nada máis sostible que o termalismo. Pero sostible non só a nivel ambiental, porque agora parece que o sostenible que só é ambiental. Non só a nivel ambiental, senón a nivel social. O termalismo non se pode deslocalizar. O termalismo está en donde está, normalmente en zonas rurales, e, por tanto, é importante invertir en termalismo porque estamos invertindo no rural e estamos dando traballo no rural a moita xente. E por aí hai que seguir traballando, hai que seguir concienciando desa necesidade. E o termalismo, a sustentabilidade tamén económica, pois tamén é importante. E tamén ven dada por un turismo diferente. O turismo de sol e playa pois está en decadencia, se podemos decir, entre comillas, decadencia, porque está subindo con moita intensidade o termalismo de saúde, de bienestar, de natureza. E hoxe podemos confundir perfectamente termalismo con turismo de naturaleza, con turismo deportivo, incluso, moi importante tamén. Non é o mesmo termalismo que ir a un spa. Non ten nada que ver. Non ten absolutamente nada que ver. O spa é agua normal, a agua é vida, pero é unha agua normal e o termalismo son aguas mineromedicinales, que está claro e científicamente super demostrado de que hai unhas propiedades que teñen que non teñen os demais. Outra cousa é que seamos capaces de poñelo en valor. E para iso é para o que en principio estamos traballando. Levamos 20 e tantos anos celebrando Termatalia, que naceu precisamente desa asociación de vilas termales, para intentar concienciar, como dixen antes, as administracións das bondades das aguas, pero tamén concienciar o empresariado termal do que teñen entre mãos, que a veces pois foi heredado e non se lle dá a importancia que se lle hai que dar, porque creron en algún momento que comprando aquela propiedade compraban a agua e o edificio, e a agua é pública. Por tanto, aí as administracións teñen que traballar tamén para que esa agua se emplee e se traballe con ela. Para eso se lle concesiona polos anos que sea preciso ao empresario, pero para desarrollalo, non para telo pechado. E por aí temos que seguir traballando. Xa digo que seguimos estando en pañales, temos moito que facer, porque cando falamos de termalismo en Galicia podemos falar incluso dos camiños de Santiago, e podemos falar de que moita xente que fai o camiño de Santiago o pode facer perfectamente, e de feito se está facendo algo a través dos propios balnearios, é dicir, se pode facer unha etapa de camiño e estar nun balneario despois pola tarde, e facer de alguna maneira ese camiño moito máis doado, moito máis fácil de levar adiante. Por aí hai que seguir. Moi interesante. Eu xa quería pasar de as seguintes xeracións, pero vemos que ainda temos que asentar, non? Asentar algunhas pezas, pero moi importante esa reflexión. É dicir, aquí estamos a falar de que algo que temos no noso patrimonio, neste caso un recurso natural que forma parte do patrimonio, como cunha profesionalización adecuada podese convertir nun elemento vertebrador de desenvolvemento económico, social
e, sobre todo, moi vinculado ao rural, algo que pois está sempre na conversa de que nunca chega nada ao rural, non? Pois aquí é o contrario, está moi ben o comentario de isto non se pode deslocalizar, non imos chegar a outro lado, isto hai que vir aquí a disfrutarlo. Así que imos telo aí para logo continuar con elo. Óscar, vos partides dunha actividade tamén das aquelas actividades primarias, que é traballar o campo, sen embargo, vos sí que no sector do viño sí que xa dades pasos máis adiante e xa hoxe en día non se fala solo de beber viño, que hai que beber viño con moderación, pero hai que beber viño, que os datos últimamente non son moi bons. No voso caso, en que momento estades agora ou en que momento vedes esa conexión entre ese recurso natural, no noso caso, pois as cepas, as vides, a terra en si mesmo, o ecosistema no que nos movemos, e como ese patrimonio levámolo pois para poder explorar esas novas oportunidades, turismo e aproveitando, por suposto, as tecnoloxías. Pois coincido en parte con moitas cousas co que dice Rogelio, na necesidade de seguir abundando nesta actividade turística vinculada ao territorio. E igual que o termalismo, o turismo enolóxico non se pode desprender de onde somos. É dicir, un dos obxectivos que dende Viña Costeira se persigue é que a xente veña aquí, veña a coñecer o Ribeiro. E iso ten moito que ver ca sostenibilidade e ten moito que ver ca fixación da poboación no rural. É dicir, nós estamos como territorio necesitados de ter unha proposta común, unha proposta máis ampla. Rogelio falaba do Camiño de Santiago vinculado ao termalismo. Eu entendo ou creo que calquera cousa que nos aporte ao visitante a darlle a coñecer o territorio en común, o territorio dunha forma máis ampla, e que poña en valor o que facemos aquí, que poña en valor este sector primario, que poña en valor as actividades que se están xerando ou que se levan tantos anos xerando en vinculación co desenvolvemento deste entorno, que vinculan moito a poboación que está aquí, que é algo propio e que ao final non somos capaces de trasladar un pouquiño do que facemos aquí a toda a xente que se achega a nós. Na bodega e mesmo no Ribeiro non se leva demasiados anos ca actividade no turística dunha forma profesionalizada. Levamos en torno a 8 ou 10 anos facendo regularmente, tendo visitas pois dunha forma organizada para que podamos ter horarios, tipos de visita. Tamén falaba Rogelio de incluso turismo máis vinculado a distintos tipos de perfil de visitante, algo máis gastronómico, algunha opción que teña un pouco máis de actividade, algo un pouco máis deportivo. É dicir, temos un mundo por diante por descubrir. Nós que levamos pois xa uns anos probando un pouco o que ten máis e menos pegada, a verdade é que non podemos estar máis satisfeitos da resposta da xente que está vindo aquí, porque se quedan maravillados co Ribeiro, é porque as actividades ao aire libre nos últimos anos, pois tamén como decía Rogelio, ese turismo masivo, pois ao final tamén deriva en que hai partes destes visitantes que buscan pois actividades máis selectas, a vinculación ca gastronomía, ca paisaxe, ca cultura. Exacto. Ao final todos estes son elementos de patrimonio, non? Imos profundizar sobre isto. Pregunto vos os dous, que se nos podedes falar de algunha experiencia concreta, por suposto sempre dentro da privacidade que se queira manter, dese perfil de turista. Quen é esa persoa que hoxe é acodiciada neste mundo do turismo e que nos consideramos que por estes elementos que estamos a falar temos unha oferta superior a de outros lugares que lle poidamos ofrecer isto que estamos a falando? Como é? É unha familia, un particular? Se nos temos que facer ese target de facer o perfil de persoa, como son eses visitantes? Como son eses viaxeiros o que nos queremos chegar, o que nos queremos facer ese chamamento? No noso caso son visitantes moi diversos, pero sí é certo que cumplen un patrón común e que buscan experiencias diferenciadas. Non buscan ese turismo máis vinculado ao sol e á praia, senón que buscan actividades que a nos que demandas nos chegan. Nos chegan demandas de visitantes que, ademais de ver
o Ribeiro, de coñecer a nosa historia, cultura, queren visitar Ribadavia, queren coñecer o patrimonio cultural que tamén está pegado á vila, e logo pregúntannos por outras actividades. Buscan actividades moi vinculadas a un trato moito máis persoal. Isto non se trata de un autobús que chega, fai unha cata de viño e marcha. Non, é xente que ven buscando outras cousas. En ocasións tamén ocurren esas visitas. Debemos convivir con todos os tipos de visitantes, pero aínda que sexan esos visitantes de autobús, que os que podemos... Con moito cariño, pois visitante de autobús, que non se me enfade ninguén. Tamén son eses visitantes que buscan outras cuestións. Un tipo de visita que lles revele algo de onde están. Non eses visitantes que chegan e só buscan pois unha praia, unha tumbona, senón unha actividade. Pode ser que esa cata sexa ese primeiro contacto e despois digan, ostras, é que hai algo, non? É que, de feito, a maioría dos produtos enoturísticos que nos temos veñen dados polos propios visitantes, por as súas demandas, porque nos identifican algunha área de mellora ou algunha nova actividade que lles resulta interesante. Perfecto. No caso do perfil do turista ou do visitante ou incluso da persoa que ven buscando ese curamento ou ese sanamento, hai un perfil así determinado ou tamén estamos no mundo diverso? Eu entendo que non hai un perfil determinado, podíamos chamar o perfil do turista do interior. O turista do interior ven a coñecer diversas actividades que pode haber dentro dese turismo. Dende logo, o turista de balneario pois ten que ter actividades complementarias arredor, e que mellor actividade complementaria que unha boa oferta gastronómica ou unha boa oferta enoturística, non? Estamos en unha comarca, en dúas comarcas, Carballiño e Ribeiro, onde todo eso se une de alguna maneira, onde podemos disfrutar da mellor gastronomía que podemos encontrar, e sobre todo os que veñen de fora, que veñen enamorados do noso pulpo, non? E ter os mellores viños, desde logo, que poidamos encontrar en calquer parte do mundo, encontrámolos en esta zona, e despois temos zonas como a propia Ribadavia, con unha oferta cultural importante, e, por tanto, creo que ese perfil é moi diverso. E o único é que temos que, entre todos, configurarlle eses 8 de días de vacacións onde teñan diversas experiencias diferentes, que é o que busca sobre todo ese turista de saúde e bienestar. Aí está, era onde quería chegar, turista de saúde e bienestar. Falamos entón de que temos identificado un perfil, ou varios perfis, pero en torno a un novo concepto. Falábamos das tendencias que hai hoxe en día en turismo e que hoxe en día está cambiando moito o perfil do viaxeiro. Falamos de perfil de viaxeiros de alto nivel que gastan, que buscan esa experiencia en saúde, que buscan algo máis relaxado, algo máis tranquilo. E a isto lle sumamos que hai unha oferta dun patrimonio que é único. E que hoxe, no ano 2025, temos unhas canles para poder chegar a eses viaxeiros, a eses turistas, como poden ser dende as feiras, a como poden ser canais digitais. Imos falar concretamente destas experiencias, non? Temos aquí dous claros exemplos de xente que sabedes moito sobre tanto canle de feiras como tamén canles internacionais e canles digitais non só de como dar a coñecer o produto, senón de como utilizar as tecnoloxías para melloras de procesos, e isto todo por un valor. Que é o que se percibe de nós cando estamos nesas feiras, cando estamos tratando con eses clientes que lles perfilamos a través de campañas digitais que se fixen en nós? Que imaxe é a que proxectamos hoxe en día? Que é o que nos din? Que somos coñecidos, que non somos coñecidos, non sabíamos isto, pensábamos que isto era máis pequeno, máis grande, pensábamos que estabades ali no final do mundo, pero está desconectados co mundo, hai un ave preto, hai avións preto, hai... Que é o que percibides? Que é o que vos contan? Que é a imaxe que proxectamos hoxe en día fora? Moitas veces o que ti dis, un pouco de sorpresa, aínda que, como ti decías, nós traballamos
a comercialización dos produtos a través de a chegada ao consumidor final. Para iso utilizamos todas as ferramentas digitais, porque hoxe o mundo xa non é digital ou convencional, senón que está totalmente ligado unha cousa con outra. Gracias a eso somos capaces de chegar a moitas máis persoas. Por qué? Porque a través das redes sociais somos quen de trasladar todos os eventos que realizamos, todas as actividades de no turismo que se van facendo día a día, e tamén o contacto con axencias de viaxes, que tamén para nós é algo moi importante. Ter moi digitalizada a forma de reserva, ter unha axenda compartida, todas estas cuestións que poden ser máis operativas, ou mellor non son tan lúcidas de contar, pero son moi importantes a hora de traballar con un terceiro e que saiban as actividades que estemos activas, o número de persoas que poden vir a visitarnos, e de cara ao cliente final, de cara á persoa que nos visita, ser capaces de integrar totalmente a digitalización na visita. É dicir, ser capaces de facelos autónomos a hora de visitar, de que podan obter máis información. Incluso... Sí, perdón. Nada. Continúa. Incluso que podan ter acceso a eso, nos mantéis de cata con QRs para saber máis do viño. E unha vez que rematan a visita, que poidan compartir as experiencias cas outras persoas que non estaban con eles, que podamos ter un contacto máis alá da nosa visita do día a día, eso tamén é fundamental sobre todo para fidelizar a ese visitante, para serlles capaces de trasladar un contido global. Hoxe en día, se non temos en conta a digitalización, realmente non estaríamos posicionados co número de visitantes que temos, porque a realidade é que cada vez temos máis visitantes dun entorno máis lonxano. E a forma máis doada de acceder a eles, hoxe en día, é a ferramenta que todos temos no noso bolsillo, que é un teléfono móvil. No caso do termalismo tamén, as feiras, as canles digitais, que é o que se percibe do termalismo, concretamente o termalismo aquí en Ourense? As feiras, tanto as feiras termales como calquer outro tipo de feira, cada vez máis é o lugar para as relacións personales. É dicir, hai que facer un traballo previo antes, importante a través da digitalización, sobre todo, en eso creo que estamos traballando todos os recintos feirales, porque cada vez máis a feira utilízase para que os clientes de uns e de outros teñan a oportunidade de verse, de coñecer incluso onde están comprando, máis co que están comprando, que si xa o teñen, pero onde están comprando, de coñecer o territorio. E nós o que intentamos é traer a esas feiras, sobre todo turoperadores e prensa especializada en turismo, en este caso termal, ou turismo gastronómico en outro caso, para que coñezcan no propio territorio o que lle estamos vendendo a través das redes. E esa relación personal que hai nas feiras, pois cada vez é máis importante. E, de feito, agora nadie vai a unha feira para ver un produto, o que íbamos hai 40 anos, que íbamos ver o produto ali, hoxe telo aquí, entón non o vas ver. Pero si vas para ver a quen cho vende, como cho vende, e en ese caso, no caso concreto do que nós vendemos, que é territorio, pois é indudable que hai que traer a esa xente aquí para que coñeza e para que poida despois falar desas particularidades que da outra maneira, a través das redes, pois non chega. Non se daría tanto. É doado convencer aos diferentes, aos Viña Costeira, sodes unha cooperativa, Termatalia reúne as vilas, reunides un colectivo. É doado convencer os produtores máis grandes, máis pequenos, os propietarios deses empresarios de augas termais. É doado convencelos de que hai que dar ese paso a ir a amosar o que temos fora, a invertir en digitalización, mellorar os procesos, traballar a experiencia co cliente. Estamos nese momento, antes falábamos que con sí, con no, pero como sentides vos esa relación de cando decides, imos facer isto, temos que facelo xuntos? Incluso aquí falamos de ir xuntos as dúas actividades, non? Esa como forza. É doado convencer hoxe en día os que estemos aí ao noso lado ou sempre hai algúns que tiran máis que outros?
Bueno, o traballo colectivo sempre complexo. Podemos ser políticamente Claro. correctos ou incorrectos, Pero é unha área de traballo. A verdade é que entre todos, bueno, aquí, pois eso, de Termatalia, denominación de orixe, bueno, o patrimonio... Hai moitos axentes ao redor. Todos os axentes que estamos neste entorno, creo que é un reto seguir colaborando, xa hai moitas accións desenvoltas en común, pero segue sendo un reto. Hai capacidade de mellora, moita capacidade de mellora, porque o que busca o visitante é un destino. Antes falaba o Rogelio, ao final temos que darlle eses 6, 7 días, 10 ou os que sexan, pero necesitamos un destino potente. Cantas máis bodegas haxa facendo no turismo, moito mellor. Canto máis estemos involucrados na promoción do patrimonio, do termalismo, pois moito mellor para o noso destino, porque eso redunda no beneficio de todos. Internamente, a digitalización para nós é o noso día a día, é dicir, non se entende xa o negocio das adegas, nin o de no turismo sin a digitalización. Entón, internamente é algo sobre o que estamos moi convencidos. Pero o día da vendima, o día o algoritmo, ou hai alguén na casa que di hoxe o día que se empeza? Pois, aínda que non o creas, hai de todo, o algoritmo tamén di moito. En canto a uva, incluso, nos vendimamos por zonas, que, hai moita técnica que está detrás. Moita data para chegar ata aí. Para chegar a ese punto, sí. Como son os nosos? Rogelio, custanos convencerlos de que temos ese euro líquido e que temos que saber traballalo ben, ou uns máis que outros? Como está hoxe en día? Poderíamos facer a comparación de dicir, a nosa capacidade ista estamos explotando o 20%, 30%, 50%? Si non é fácil se nos centramos no termalismo, pero eu dixo ao principio de que eu represento algo máis que a Termatalia, represento a Espourense. Espourense non deixa de ser unha ferramenta das distintas administracións para desarrollar o territorio, para intentar facer algo dentro dese territorio. E, por tanto, é unha ferramenta que está a disposición da Xunta de Galicia, da Diputación de Ourense, do Concello de Ourense, do Concello de San Cibrao, que son os patronos desa fundación, e, por tanto, ao final, o que temos é que potenciar as políticas que se están facendo desde eses lugares. A Xunta de Galicia, últimamente, está investindo bastante en termalismo, e, por tanto, nós o que temos é que facer chegar esas axudas á xente para que... Pero digo que temos outras feiras. Temos Vinisterrae, por exemplo, unha das poucas feiras de viño, porque despois hai festas do viño en todos os lugares, onde, de alguna maneira, se celebra o viño naquela comarca concreto, pero estamos falando dunha feira de Vinisterrae, dunha feira aberta ao mundo, en donde traemos distribuidores de todo o mundo para que vexan e veñan a coñecer o que hai aquí. Algúns deles intentamos traer os que non comercializan Ribeiro, por exemplo, ou non comercializan Ribeira Sacra, ou tal, a xente nova, non? Porque moitos deles tamén queren aproveitar esa feira para que, costándolle menos ou non lle costando nada, poder visitar a bodega que están distribuindo. E nós queremos abrir ese abanico para que os que non coñecen ou non teñen bodegas en estas zonas, cando falo da zona, falo de Galicia, pois poidan vir, comprobar e levar. Por tanto, é un complemento un pouco de todo eso que dicen antes. Ten que haber unha colaboración absoluta entre todos os axentes que están no territorio para o desenvolvemento dese turismo en xeral, turismo gastronómico, enoturismo, turismo termal, turismo deportivo, moi importante tamén en unha zona como a nosa, onde hai poucos equipos que hubieran ido a Japón as Olimpiadas que non hubieran pasado por Layas, non? Por tanto, creo que eso que é moi importante, seguir vendendo a necesidade de que o termalismo ten moito que ver en eso, ten moito que ver na recuperación de deportistas de élite, ten moito que ver no entrenamento de deportistas de élite, todo eso acompañado do que xa dixemos, do que temos, patrimonio, gastronomía, viño. Temos aí unha grande oferta, non? E temos a posibilidade, non? De, combinando e traballando ben esa oferta, poder posicionar a Ourense, poder posicionar a comarca para atraer ese turista ou ese viaxeiro. Falábamos
dese período de 6, 7, 8 días, 10 días. Máis días, que? Porque aí onde está a rentabilidade, canto máis días pasen, ou por que un pouco? Ese dato é porque o temos na mente por algo de decir canto máis tempo pase mellor, ou temos datos que nos diguen, no, mira, con esta oferta complementaria pódese o valor distribuir entre os diferentes proveedores ou os diferentes tipos de turismo, os diferentes tipos de actividades. Por que ese tempo, non? Con máximo respeto aos excursionistas, Sí. quen realmente deixa no territorio é o turista que dorme en el. Vale. E, por tanto, a máis días, pois maior inversión dentro do patrimonio. Tamén é verdade de que se falamos de días é porque a día de hoxe as vacacións son 10, 15, 20 días. As vacacións esas do mes de marcharse a Levante, Sí. pois cada vez utilízase menos. Sí, non sei. Entón, utilízanse máis os 8 días, os 10 días, os 15 días, e por eso ao mellor falamos de días. E ademais, no tema balneario sempre foi así. Sempre había un mínimo de 10, 12 días de baños para, digamos, atender as peculiaridades do paciente, que lle podemos chamar, non? E o resto irse meter nunha piscina de agua quente un día que o sigan facendo en América. Nós seguimos pensando en que máis que meterse en agua quente curarnos. É importante que teñamos todos claro ese concepto, ¿no? do que estamos Que é compatible, totalmente o ocio ca saúde, o spa que lle pero chamábamos debe ser algo máis, non? É algo máis que eso. Para vos, ese período tamén é o ideal ou tendes outras posibilidades? É o que falamos agora de xerar destino, non? Poñernos como un referente, xerar un destino que teña pois as actividades, as opcións para que cada un poda seleccionar as que prefira, pero sí convertirnos nun destino en sí mesmos. A nós pásanos moito cos nosos visitantes, porque, como vos decía, recibímonos de lugares diversos que nos reclaman lugares aos que ir, cousas que facer, outra actividade. E hai ofertas, sempre que vos piden Claro. atopades oferta, de que Eso nos digan, se pode facer tal, non é que hoxe luns, hoxe non sei que, hoxe... Eso é o lugar de traballo que temos que facer de cara ao futuro, é dicir, ser capaces de poder ter unha oferta completa para que o visitante se sinta pois agradado das múltiples opcións que ten, tanto de turismo deportivo, turismo gastronómico, termal, é dicir, somos un destino suficientemente rico, sobre todo cun patrimonio moi potente, e en eso creo que temos que traballar todos dende as áreas que a cada un nos compete, pero é un elemento moi mellorable que temos aquí. Bueno, aí será algo que agora pues, empezaremos a traballar cos asistentes tamén, non? A ver como facemos... que, bueno, que efectivamente, se hai un esforzo de poder atraer. A mí se imagino que cando estamos a falar de que a xente veña a pasar 7, 8, 9, 10 días, non estamos pensando nos de Vigo, estamos pensando pois xente de turismo interior, turismo internacional, entón, bueno, xa que van facer o esforzo de vir até aquí, temos que darlle estas ofertas. Antes de preguntarlle a xente, algunha lembranza que teñades de algún viaxeiro co que tivestes contacto que vos dixera algo específico que lle sorprendeu e que dixo a nivel patrimonial, a nivel de cultura incluso, que dixera, isto é a primeira vez que o vexo na miña vida. Tendes así algunha lembranza de algunha vez que alguén quedara realmente sorprendido? A nos pásanos co Ribeiro como destino. Coa comarca. Antes comentaba Rogelio as feiras, nos acudimos a feiras de enoturismo a nivel nacional, entón, pois, gracias a elas, ímos facendo contacto con axencias, esas axencias traennos a visitantes, que en ocasións eses visitantes non coñecían o destino. E o Ribeiro sorprende, un destino moi sorprendente, ver o río Miño, ver todo o patrimonio que ten Ribadavia, pois é moi bonito, e a eses viaxeiros que
en ocasións veñen con expectativas moi baixas, chegannos a decir que maravilla telo descoberto porque non coñecían, non somos o suficientemente coñecidos fora daqui. Quizáis de Galicia, pois a zona do litoral é moito máis coñecida, incluso a Ribeira Sacra tamén é moito máis coñecida que a zona do Ribeiro, e a sorpresa desa forma tan grata, pois a verdade é que enche un pouco de orgullo e invita a seguir empuxando porque o destino responde. Hai esa capacidade de sorpresa, non? Vas a topar aquí algo único. Algún recordo que teñas de alguén especial que fixera algunha vez algunha mención, algún comentario que trasladara esa emoción de dicir, wow, isto... Eu máis que comentario da persona en particular, comentario do negocio aberto a algúns. Perfecto. É dicir, temos algún tour operador de Cataluña e temos algún tour operador de Málaga que nunca habían feito nada aquí, que os trouxemos e que agora todos os anos traen grupos. Vale. Por tanto, iso é importante. Por aí temos que seguir. E temos algún tour operador de Galicia que non había salido fora, sobre todo porque celebramos Termatalia un ano en Ourense e outro ano en Iberoamérica, de que foi alá as 3 últimas feiras e que xa ten grupos, tuvo contactos con agencias de alá e siguen mantendo esa relación, que ten grupos que despois el os atende aquí. Por tanto, é un negocio que vemos que era desconocido e que dando a coñecer pois ten os seus efectos, e creo que iso que é importante. Seguimos tendo necesidade de traballar conxuntamente dentro do territorio. Ben, imos ser concretos e así xa lles pasamos a eles a responsabilidade. Aquí temos un nutrido grupo de participantes de diferentes actividades, de diferentes sectores, e nós, imos decir, como promotores ou como persoas interesadas en desenvolver isto, vemos estas necesidades, non? Falábamos de oferta, falábamos de maior coordinación entre todos. Que é o que vos agora mesmo poderíamos decir que podería ter na lista de decir sería moi bo que tiveramos isto, sería moi bo que tiveramos isto outro? Algúna actividade de servizos, algún tipo de profesional, algún tipo de empresa que poida facer iso? Cal é a necesidade ou a demanda non satisfeita nestes momentos? No noso caso son varias cuestións das que xa falamos, é dicir, que estaría moi ben, pois, mellorar a nosa ruta do viño do Ribeiro, que tiveramos máis adegas, facendo visitas de forma recurrente, tamén unha maior promoción das actividades vinculadas co patrimonio, con actividades que se podan desenvolver na localidade de Ribadavia, mesmo en toda a comarca, unha maior oferta hoteleira tamén é algo que nos demandan, a posibilidade de pernoctar en diversos sitios, non sei, hotéis, casas rurais, os balnearios para iso dan moi boa cobertura, é que todos os axentes, unha maior coordinación ou vinculación entre todos os axentes que penso que todos buscamos os mesmos obxectivos, a promoción do territorio, a promoción do destino, por en valor este entorno. Perfecto, xa temos algunha petición expresa. Algunha petición expresa, Rogelio? Algo que ti realmente digas que o que nos falte alguén que faga isto, hai que buscar alguén que faga isto. Están nacendo asociacións de casas de turismo rural que están traballando, creo que bastante ben. Por aí é por onde hai que seguir, non? En poderlle dar ao turista esa oferta múltiple para que poida escoller. Identificar... Siga habendo necesidade de plazas hoteleiras na comarca, indudablemente, porque non todo ten que ser balneario, pero os balnearios están aí e hai que utilizar esa capacidade hotelera que teñen para esa distribución, pero sigue habendo necesidade de outro tipo de plazas, inda que hai a nivel de turismo rural bastante por aí, estaba moi desvencellado, e agora hai unha asociación que parece que o está intentando e que está trabajando. Perfecto, é dicir, hai que xerar oferta, hai que identificar a oferta existente, coordinar, alinear esa oferta existente, xa que, os que estáis facendo ese esforzo por ir afora a buscar a eses viaxeiros, por tratar de poder ir dunha maneira que todos vayamos cumplindo cunha forma de traballar. O que non quita que hoxe en día, precisamente, grazas ás tecnoloxías, alguén de maneira individual tamén poda traballar,
pero, bueno, sí que polo menos ter a capacidade de dar resposta a esas demandas puntuais. A última xa, falamos de oferta, falamos obrigatorio, falamos de talento, de persoas. E aquí estamos falando de desenvolvemento de territorio, desenvolvemento de destino. Falla capital humano, falla persoas expertas ou formadas ou profesionais en patrimonio, formadas en turismo, formadas en digitalización, formadas nas diferentes actividades específicas, vense esa enoloxía, vense esa hostelería, vense esa saúde. Existen técnicos en termalismo? Existen persoas especificamente formadas en saúde termal? É dicir, existe ese talento, esa oferta de talento para poder cubrir esa demanda que estamos xerando? Co último que acabas de dicir, eu teño dito que no último ano fíxose máis en potenciar o termalismo dentro, digamos, da medicina, incluindo a medicina, a enfermería, Sí. que nos últimos 10 anos. Digo, por primeira vez este ano, desde a Universidade de Santiago, desde a Facultade de Medicina, pois se mandou aos alumnos a pasar uns días a un balneario e ver as bondades das aguas e coñecer as bondades das aguas. E traballar desde aí. Se creou hidroloxía médica, unha cátedra de hidroloxía médica en Santiago de Compostela, hai unha en Santiago e hai outra na Complutense de Madrid, que pasaron por unha época onde apenas tiñan clientes a ter xa de novo médicos interesados. Tamén é verdad de que hoxe hai unha necesidade tremenda de profesionales da medicina e, por tanto, non é fácil, non? Non é fácil traerlos aí cando temos necesidade unha atención primaria. Hai que competir con moitos. Hai que competir con moitos, efectivamente. Pero sí é verdad, como digo, que o último ano parece que desde a Escola de Enfermería en Ourense se fixo algo e se visitaron balnearios, e se viu balnearios. Desde a Facultade de Medicina de Santiago pois se está facendo algo. Parece que empezamos de novo a concienciarnos desa necesidade de ter profesionales. Tamén é verdad que en FP están salindo bastante xente moi ben formada para traballar en ese mundo do turismo especializado. O turismo especializado. Por chamarlle de alguna maneira. Sí, porque aí te preguntaba tamén, dende Expo Ourense, eses profesionais que se dedican a dar a coñecer as capacidades de Ourense noutros mundos e, sobre todo, a buscar esas relacións empresariais, a buscar como chocar esa oferta e demanda. Na vosa actividade, que xa non é só piño, que ao final tendes tamén esa parte tamén de hostelería, esa parte de turismo en xeral. Tendes ese persoal que ademais este disposto a vir a traballar aquí, a vivir aquí. Hai dificultades ou aí estades ben? Sempre é un hándicap. Nós temos a gran sorte de que Ribadavia está nun punto estratégico moi ben conectado con moitos lugares, pero moi preto de Ourense, con unha gran autovía que nos trae aquí tanto os visitantes como tamén nos permite que as persoas, que o talento poda vir a traballar aquí. Temos moita vinculación ca Facultade de Turismo de Ourense, de ali moitos dos profesionais que traballan con nós estudaron ali, co cal contamos con persoas formadas nestas actividades e tamén agora mesmo temos unha ampla oferta deses ciclos de formación profesional que tamén nos aportan e tamén nos axudan noutras ocasións a completar o talento do que necesitamos dispoñer. Obviamente sempre é un hándicap. O que nos ocorre que necesitamos, creo que a parte do talento témola máis ou menos cuberta, estaría moi ben que houbera aínda máis pulo do entorno para que tiveramos un colectivo de profesionais que nos rodeasen grande. Porque aí o obxectivo de desenvolver territorio tamén é iso, é atraer a xente, atraer os profesionais para que veñan a traballar de aquí. E aquí, xa imos empezar a mirarnos as caras, a ver quen ten ganas de intervir, quen quere facer tamén, lanzáronse desde aquí diferentes propostas de necesidades, de reivindicacións, tamén algunha de decir, hai que tamén chamar a atención sobre isto.
Bueno, creo que hai bastantes cuestións que poden ser de interés, tanto daquelas persoas que estades aquí coas vosas iniciativas persoais no mundo pois ou do viño, ou do turismo, ou das casas, como tamén as entidades que estades aquí da administración, pois tamén que políticas adoptades ou que actividades levades a cabo, como tamén os diferentes profesionais individuais ou promotores de destinos que ao final, pues, bueno, como empresarios ou como promotores de destinos, buscades precisamente buscar ese match. Así que se alguén se quere animar cos comentarios, senón, pois, por ter a Yolanda, bueno, íame meter con Yolanda porque tiñas adiante, pero xa que levantaches a man, pois é o primeiro. Tes aí o micrófono e así nos dis quen és e así nos coñecemos todos. Era un pouco por hilar ese último que acabades de falar, porque eu son Daniel, arquitecto, e últimamente estamos desarrollando un tema de dinamización rural, non? É un pouco todo directamente relacionable co turismo, pero non somos especialistas en turismo, pero o investigalo, creo que o que falta de todos os ingredientes que temos, dende a idea dun plan de dinamización para unha aldea en concreto que fixemos, pero que se pode trasladar a todas e relacionar co turismo sostible. Creo que o que faltaría, con todos estes ingredientes que temos, a ver que vos parece, é o dinamismo experiencial, que un pouco falábalo ti, de veñen as catas, veñen o termalismo, pero como podemos, ou como poderíamos, que non sei hasta que punto é viable ou de todo interesante, pero creo que pode serlo, facer ese turismo experiencial, pero non só de vir a facer algo que xa se fai, senón de, por decir algo que non sei ata que punto se podría levar, pois non vendimiar, pero igual participar dunha pequena parte dese proceso ou dunha recollida de castañas que pode facer o turismo menos estacional, non? Era un pouco eso. Como podemos, no proceso de mellora, plantear outras cousas que non están na carta ou na web hoxe de calquera bodega? No noso caso sí temos esa visita que de experiencia vendimia. É algo que, bueno, tamén levamos anos facendo, que ten esa chegada, porque co que ti dices é totalmente certo. As persoas buscan facer experiencia, ter unha experiencia completa. E as actividades, antes falábamos de actividades vinculadas á gastronomía, tamén a actividades. Pois dende, bueno, podemos contar anécdotas dende unha visita que nos funciona moi ben, un produto de pintar unha copa. É dicir, as persoas fan algo que logo se levan. É algo onde tamén non solamente coñecen o entorno, senón teñen unha actividade. Entón, pois todo eso é perfecto porque é o que o visitante quere. Ao final, a visita máis tradicional a unha adega ou unha instalación que é simplemente mirar, está ben, obviamente temos que tela, é para un público determinado, pero siguen demandando máis cousas. Por eso temos tamén unha visita en donde poden vendimar ou poden coñecer a vendima, poden coñecer a diferencia dos tipos de uva. No noso caso, eso só se pode celebrar durante un momento moi concreto do ano. Hai outras industrias, pois seguro que hai a forma de que sexa máis menos temporal, vai. Hai unha, Daniel, plantésame unha cuestión. Neses modelos de dinamización, deses modelos de desenvolvemento de aldeas, e da visión dun arquitecto, hacia quen vos fixades como futuros residentes deses espacios? É unha residencia temporal vinculada ao turismo? Pensades nestes profesionais que van necesitar un estímulo superior para dicir, oi, pois voume traballar a esta zona e mira ti que sitio máis cómodo? Inversores estranxeiros que veñen buscando a desconexión e a tranquilidade? Como é ese perfil no que pensades vos? Ou a vosa observación? Todos fan falta, non? Pero a idea é plantexar diferentes accións que fixen xente no territorio que podan traballar nese tipo de industrias, ou nese tipo de centros gandeiros, pero o importante creo que é apoiarse na xente que hai. O sea, que nos descubrimos a partir dese traballo é que o ingrediente non só a auga medicinal ou a uva, senón o potencial que temos nós. Eu non era ruralista, non? Pero cada vez gusta máis. E o mesmo lle pasa aos turistas que veñen de todos lados, non? Ao final, o rural engancha porque enganchamos os galegos, non? Como digo o anuncio famoso, non? Todas as accións para crear relacionadas ca actividade da zona. Hai moitas zonas, hai moitas actividades, entón, sí que son accións concretas
de recuperación do patrimonio, de recuperación de pequenas áreas das aldeas para facer actividades, exposicións. O sea, ao final, tes que xerar algo ou con empresas ou con actividades directamente relacionadas ca xente. Está claro, o rural mola, pero necesitamos tamén esa oferta cultural, oferta de ocio, unha serie de ofertas que complementen para, bueno, pois que se atraemos os profesionais ou se atraemos os peseiros, os turistas, pois podan ter actividade, non? Pero que tan fácil como un sendeiro ao borde do río que se arregle correctamente, non? Porque ao final Laias non só é Laias, é o que hai despois de Laias ata os viñedos do fondo, non? Sí, sí. Iso é o que gusta, non só ir ao balneario ou a terma, senón, ou a bodega, senón que hai que non se conta, non? Sí, sí, Por eso é experiencial. A min o que me contaban nas enquisas que facíamos era eso. Pero, si, eso sí, xa o sei, pero, ou xa fun unha vez, pero non hai nada máis, non hai secretos de Galicia. Iso é o que temos que potenciar, é a maxia, non? Sí, hai unha anécdota persoal, precisamente estando en Laias, despois facía moita calor e queríamos ir a darnos un baño ao río. E non atopábamos por ali e tal, e ao final atopamos en Castrelo de Miño, que teñen postos ali onde están tal, e que ata podes estar navegando, podes estar con tablas de pádel surf, unha oferta que realmente algunha vez que fomos aquí do equipo, algunha vez ali a comer, tamén no inverno, non me esperaba que houvese ese ambiente aí en Castrelo de Miño, que decías, como, ostras, todo o que hai aquí. Así que, bueno, interesante ter esa oferta. Yolanda, agora sí, contanos, Ribadavia. Estamos hoxe en Ribadavia, estamos falando de patrimonio, estamos falando de turismo, estamos falando de digitalización, sostenibilidade. Como estades facendo aquí en Ribadavia? E desto que estamos a falar, con que nos podes complementar, con que nos podes axudar? Bueno, bons días, eu, para os que non me coñezan, son Yolanda, son concelleira de Cultura e Turismo do Concello de Ribadavia. A nosa política cara ao turismo, sobre todo, pois foi intentar, e seguimos traballando nelo, como non, en posicionar Ribadavia no mapa. Creemos, como ben se leva dito aquí, Ribadavia ten historia, ten cultura, ten patrimonio, ten termalismo, ten natureza, que é moi importante hoxe en día para moita xente que busca, ten viño do Ribeiro, que é dos mellores viños que temos en España. Entón, todo iso hai que dalo a coñecer para que a xente o coñezca e o aprecie desa maneira. Nós, desde o Concello, o que tratamos é eso, sempre digitalizar. Ahora, como sabedes, temos a página web do Concello, pero tamén temos unha página solo de turismo. Ribadavia, como ben dixeche desde fai un momento, é a presidencia da Rede Suderías de España. Estamos participando en moitísimas actividades para dar a coñecer a Ribadavia. Houve unha asamblea nacional de todas as cidades de España aquí en Ribadavia. Polo cal hai unha página na que tamén aparecemos, hai unha aplicación da Rede Suderías. Ribadavia tamén pertenece á rede de pueblos máxicos de España, no que máis de 100 localidades de toda a península pertenecen, na que tamén ten a súa página, a súa aplicación. Bueno, tratamos de participar en todo o que poida dar a conocer Ribadavia fora, digamos, do noso territorio. Tamén culturalmente, casi todos os fins de semana tratamos de ter actividades variadas para todos os públicos e todos os gustos, desde os máis jóvenes a xente máis maior, para que tamén tanto os nosos veciños como visitantes podan ter unha estancia aquí máis agradable na que poder pasar o tempo. Que notamos moito en falta, sobre todo que nos dicen os visitantes, que sí vemos que se están incrementando por un número, sobre todo, dos que pasan por a oficina de turismo, que sempre un número, digamos, non é real ao 100%, porque non todos os visitantes, nos por nos mesmos sabemos, sempre acudimos a unha oficina de turismo, pero, bueno, fanse unhas estadísticas e podese chegar a acercarse ao número, vanse incrementando. Tamén dicir que o ano pasado haber gañado o concurso da marca de bombóns conocida por todos foi un incremento moi grande de visitantes, sobre todo no Nadal e fora do Nadal. Hai xente que sigue chegando e preguntando por aquel día. O que máis se nota en falta é un pouco, eu penso que como a empresa privada, que a xente que arrisque a montar negocios en Ribadavia. Hai moita falta en plan plazas hoteleras, eso que, bueno, ahora acabase de abrir un moi bonito, por certo, aquí no barrio Xudío,
Sigue faltando plaza hotelera, sobre todo moito local de hostelería que tamén non hai os suficientes. Si sería importante que houbera máis oferta gastronómica. E depois de cara ao viño tamén temos esa falta, sobre todo de... Hai bodegas que sí que están funcionando moi ben, fan moitas actividades, pero hai outras que dedícanse a facer o viño, vendelo, pero en plan o enoturismo non participa nada. E iso pensamos que axudaría moito o visitante, porque si hai moito turismo, volvo a recindir, pero hai moito turismo de día, de que pasan o día en Ribadavia, visitan, no veno, pero hai como que ofertar algo máis, igual que temos os balnearios cerca, que aí sí hai unha oferta que se quedan a mellor, pues, entre os 8 e 10 días, como ben dicía Rogelio, pero xa aquí en Ribadavia é máis de paso. Entonces, ofertar actividades para que a xente teña donde pasar, pois, facerlle unha cata, facer unha visita guiada, empresas de ocio, de senderismo, de bicicletas, bueno, todo isto de rafting e para máis... Sí, actividades destas, sí. E incluso hasta vinotecas, tendas especializadas na venda de viños e produtos típicos. Indo falábamos, hai un momentiño, cando chegábamos, a min é raro a semana unha persona que non me pregunte onde pode comprar viño do Ribeiro en Ribadavia. E é unha pena, porque sendo a capital do Ribeiro, que nadie teña esa iniciativa de dicir, pois vou inventar unha vinoteca onde poda haber produtos de todo o Ribeiro e poder compralos, porque depois xa non os de fora, pero tamén para xente de aquí, non? Que queres comprar, probar viños, cada día máis marcas, viños mellores, e non temos a maneira de chegar a eles moitas veces se non vas á bodega e nos procesa. E depois para o típico, sabemos que cando vamos de vacacións, que levamos? Pois o recuerdo, o produto típico e, sobre todo, pois viño, comida, cada vez máis a parte do imán. E tiñamos os melindres, tiñamos aquí, non? Tiñamos os melindres, pero cada vez queda menos tamén. O sea, como que o noso querido Papusa, que tamén... Hebreos se jubilou. Bueno, ahora tamén dicir que temos no proxecto este de Vilas Vivas, que esperemos que estes a finales de ano funcionando, haberá un posto que vai facer postes hebreos. Bueno. Entonces, polo menos, recuperar eso. E, en principio, un pouco a miña opinión, esa. Vale, cal é, na túa opinión, na túa visión, o que dificulta que exista esa iniciativa ou esa promoción privada? É dicir, a propia xente de aquí que este traballando aquí, que poida investir aquí en montar eses negocios ou poder atraer incluso alguén de fora a decirlle que veña a invertir, é unha cuestión de risco, de descoñecemento, consideran que pode ser aínda algo estacional, que pode funcionar unha demanda moi intensa nuns tempos e logo non. Cal é o que percibides vos como rechazo ou negativa a que alguén veña aquí a pôr en marcha unha actividade? Home, é complicado sabelo, porque cada perfil é un pouco distinto, pero, bueno, eu penso que sí, que moitas veces ese medo a arriscar é dicir como estamos aí, pero parece que ainda falta ese último despegue, o que ti dices, hai xente que igual pensa que só vai funcionar no verao, que logo no inverno vai ser máis complicado. Entonces, un pouco eso, pois animar, habrá tamén desde o Concello temos ese traballo de tratar de buscar a mellor algunha empresa, alguén máis de fora que quera pois vir aquí e axudar a ese impulso para que xente de aquí tamén se anima a facelo. Porque vos aí, Roselio, en Espourense, cando dades a coñecer a través das diferentes feiras sectoriais ou temáticas, percibides esa dificultade, non, de atraer tamén a alguén que veña a invertir ou que se veña a establecer ou pôr en marcha un negocio máis grande, máis pequeño, por exemplo, cal é o factor de decisión para que algún profesional de hotelería, non? Facendo pública unha demanda de necesítanse máis camas, tendo empresas e posicións fortes, colaboración das administracións, é dicir, temos esta necesidade, que é o que lle custa agora mesmo? Non imos falar das grandes cadenas, nas cales que quizáis os factores de decisión son moi numéricos, non? Que falta ese impulso para que existan máis casas rehabilitadas que se reconvirtan é algo só económico ou que é tan importante, pero... É un problema da sociedade. É un problema da sociedade, carallo, iso xa é máis complicado. É un problema complicado, non temos mão de obra en nada. Temos un montón de parados, é dicir, é un problema moito máis general. É dicir, non pode haber os parados que temos en este país e que despois, cando necesitas xente para traballar en calquer sitio, pois tens que botar mão de fora. Gracias que a Xunta de Galicia se puxo a traer a antigos emigrantes que están vindo para cá. Estamos falando dunha cantidad
dunha cantidad que non é pequena de xente que volve ao seu país con algunha iniciativa empresarial. Ou esas segundas ou Pero ao terceiras mellor xeracións. todos tuvemos culpa, digo todos porque xa temos a nosa edad, ao mellor todos tuvemos culpa de querer que os nosos fillos foran funcionarios. E non é só funcionarios, Sí, é unha expresión. non é só funcionarios, é de que dependeran de outros. É dicir, hoxe é moito máis fácil que calquer xoven prefiera entrar a traballar nunha empresa cobrando 1.500 euros que lle digas, estou exagerando en moitos casos, que lle digas tes aquí un negocio que che vai dar 4.000 ao mes. Pois prefiero os 1.500 seguros en nómina que montarse como autónomo cos 5.000. Pero este é un problema da sociedade. E se non somos capaces entre todos de ver que fixemos mal ou que seguimos facendo mal para que haxa emprendedores, pois lo tenemos complicado. Lo tenemos moi complicado. En Ribadavia creo que van ter unha gran sorte con Vilas Vivas si somos capaces entre todos de axudar a que vaya adiante, porque eu sempre o poño de exemplo. Santillana del Mar, ni santa, ni llana, ni tiene mar, pero ten todos os baixos cheos de negocios. Ribadavia, que lle dá 40 voltas a calquer casco antigo de calquer lugar, empezando por Allariz, xa para non ir máis lexos, claro, pois non ten nada. Pois non ten nada. Este é a desgracia, non? Non me metas en un lío que vou a Allariz dentro de pouco. E a desgracia non é meterse ca xente, pero a mellor temos que vaciar como Argentina, vaciar de argentinos e despois aquí o país funciona. Non o sei. Pero a realidade é esta, non? A realidade é esta. Se non somos capaces de promocionar o noso e temos todo vacío, se vende, se alquila, debe haber en Ribadavia hai 40 anos un montón de carteles. Pois nin se vende nin se alquila. O cartel está posto, pero nin se vende nin se alquila porque non se chega a ningún acordo con ningún deles, verdad, Yolanda? Entón, claro, se vende ou se alquila, non é mellor que non o venda nin o alquiles, pero que non engañe. Quita o cartel e non... Esta é a realidade deste país. E por aí temos que concienciarnos de que estamos equivocados. Xa máis complicado. Pero bueno, sen embargo, sí que temos xente, vamos decir, xente nova. Temos aí un amigo, e agora imos contigo, Marisa, que é xove, é emprendedor, e que algo che gusta esta zona tamén, non? Esta comarca. Sí, bueno, esta comarca é fantástica. Vou facer un pequeno comentario do que estades falando e vou abrir outro tema, que é un pouco polo que estou aquí. Pero para que che coñeza xente, quen este? Eu son Pablo Guillán, director comercial de AICO Internet, unha empresa especializada en digitalización dende fai casi 30 anos de Vigo, e fundador da startup Dorothy, que é un proxecto de mobilidade, unha rede colaborativa de plazas de garaxe, un xestor de parking entre particulares e privados, digamos. Non? Entón, do que estades falando, o problema social do que falamos é a desprotección que temos os emprendedores, que se che vai ben ou che vaya mal, ti sempre pagas, estés como estés, ti sempre pagas e sempre tes que traballar. Entón, bueno, hemos creado aí unha dinámica e despois do tema de novos negocios, tamén hai unha parte de licencias administrativas, exceso de burocracia. Eu que vivo nunha startup que é un novo concepto de modelo de negocio, véxome mico, perdonademe a expresión, para que os concellos, Hacienda e todo o mundo entenda o que fago, a que me dedico, e por que é legal e por que é bo para a sociedade, non? Dito todo isto, dende Dorothy e AICO estamos traballando con varios proxectos na línea que falaba desde sostenibilidade, sobre todo de sostenibilidade social. Hai concellos en Galicia que por mor do turismo están, bueno, pois se está complicando. Na zona do Morrazo, ano pasado, chegou a haber piquetes veciñales contra os turistas. Este ano, o Grove, en materia de autocaravanas, turismo de furgonetas e demais, tamén saturou por riba os límites sociais e ecolóxicos da zona. Pensemos que a Península do Grove, por exemplo, é 70% protección de costas ou protección red natura, non? Entón, xa hai concellos, aquí estamos falando de fomentar o turismo, pero todas as estadísticas que manexan os grandes inversores a nivel nacional de materia turística din que Galicia vai desbordar, que está sufrindo un crecimento e que nos próximos 10 anos vai ir a máis, a máis, a máis. O tema que traio é o melón desagradable, non? Non sei agora mesmo como está a situación aquí nos Ribeiros, se xa se viviche de situacións incómodas por exceso de turismo en vilas cercanas e demais,
pero sí que é un futuro que outros concellos máis de costa, máis con maior predisposición a eso, xa están sufrindo, non? Ter un éxito turístico brutal e as arcas do concello reventadas. Está pasando eso a día de hoxe en varios fantástico concellos. que menciones, Pablo, porque así temos tempo a reaccionar, non? Estamos vendo que pasa noutros sitios e aquí estamos, como non creo que non estamos masificados aínda, non? No noso caso non, que nos conten dentro do Concello. Todavía, aínda non. Esperemos que non. Sí. Sí, de feito, eu cuido que está na cabeza de todos, non? Aínda hai unha semana, Norberto de Díaz se presentaba en Madrid recuperar Galicia Calidade por parte da Xunta. Galicia Calidade é iso, non pelexar en precio, non pelexar en masificación, senón pelexar en oferta de patrimonio, de cultura, de sostenibilidade, de que aquí a xente se veña a deixar os cartos, que non veñan pois, co turismo que, con todo o respeto do mundo, de autobús, que non deixa cartos, que nin pernocta, que nin fai nada, non? É un pouco tratar de anticipar eso. Eu o que plantexo é se dentro da calidade turística que queremos dar, xa nas vilas costeiras empeza a ser necesario, pero pola cuestión de se nos vai das mans, xa están plantexando digitalización para un control de aforo, que ti teñas que, pois, certos povos moi turísticos, reservar a través dun aplicativo ou incluso pagar unha taxa turística se vou con un vehículo turístico, con unha autocaravana ou demais, se están plantexando esas medidas, non? Pero sí que plantexar o tema de, para dar unha excelencia turística, igual hai que empezar a usar a digitalización para plantexar cotos, non? De masificación, porque ti queres vir ao Ribeiro a disfrutar tranquilidade, non a que isto sexa un desfile de xente de arriba a baixo. Bueno, deixo aí, sembro a idea, pido opinión de como vedes, pois, a forma de regular que a veciñanza poda convivir no seu pueblo xunto todo o turismo que sexa explotable económicamente sen causar perxuicio, non? Como facer ese convivio. No noso caso, como os comentaba antes, a digitalización ven dende a orixe da comercialización das actividades. Entonces, como o que nos vendemos ou o que trasladamos ao visitante é unha experiencia, sempre temos aforo limitado. Xa o aforo limitado nos permite moitas cousas, pero unha delas a que distí é para nós internamente organizarnos, porque tampouco é... Para nós non é doado dar saída a todas as demandas que poderían chegar en algún momento. Agora mesmo non estamos nese punto que comentas, pero creo que se o turismo que se fai dende Ribadavia, dende a comarca, é un turismo vinculado pois, ao patrimonio, á visita de calquera tipo, pero vinculada a unha experiencia, sempre vamos a ter dunha forma máis doada este aforo limitado que nos permitirá convivir a longo prazo ás persoas que residimos aquí e ás persoas que veñen de visita. Podería ser, voume meter un pouco con Ribadavia, e que extrapolable isto que estamos falando co que pasa aquí coa Festa da Historia, que se sobrepasou, que os que tivemos oportunidade de vir hai 20 anos temos unha lembranza da Festa da Historia, coller unha adega, coller tal, e agora a última vez que viñas aquí xa era case de decir como de millón non paro. Podería pasar algo así? Se queredes metervos nisto, metedevos e non quedo eu como que fai o comentario. Bueno, esperemos que non. De todas maneiras, a ver, eu penso que é unha cousa moi distinta, porque eso é unha festa, é un día concreto, non? Unha fecha aí sinalada. E despois, bueno, desde a organización estáse tratando tamén de traballar un pouco en eso, en... non sei como dicirlo, non seleccionar en sí o público, pero un pouco si, non? Centrarte máis... Eu creo que a reflexión é isa, non? É dicir, sí, queremos desenvolver, pero, ollo, midamos tamén as consecuencias, non? Claro, saber hacia onde enfocas, non? Desde ahora estáse mirando máis, tirando máis, eso, a sinalar as actividades, as cousas que se fan durante o día, para traer outro tipo de público. Tamén é dicir que dentro da Festa de Historia hai como dúas festas. Hai tamén un público familiar que ven a disfrutar, a ver o torneo cos nenos. Os torneos. E pois a un máis joven que xa se mete aquí, que é moi difícil, é como un pouco comentaba aí o compañeiro, de como ti logras a chegar a ese equilibrio de que ese turismo non se chegue a desbordar. Más sino que, bueno, habrá que contratar con profesionales técnicos que cheven aí, pero bueno, o tema é un pouco eso, darse... como a respetar, a ter un turismo sostible de calidade. Aí está, si queres, penso eu que
un pouco tirar sobre esa zona, non tirar os precios ao principio para que todo o mundo chegue e despois... E sobre todo, mirar eso, non? O que pasou en todos os sitios. Moitas veces dicíamos que aquí en Galicia, pois gracias a que teñamos o clima que tiñamos, non éramos non vou dicir as cidades, que se non me vou meter con todo o mundo, pero algún deses de aí do Mar Menor, que ao final é todo torres, é todo un turismo moi horrible, non? E aquí temos a sorte. Agora cheganos o cambio climático e sei que aquí onde mellor se está, non? Veñen os de Baleares e veñen os do tal a aquí. Logo, claro, empeñámonos todos, eu estando en Vigo, de ter todo sabe, ter todos tal, e cada vez máis xente, diste como de, xa está, non? É dicir, parade un pouco. Sí, pero claro, sempre cun control, porque non podemos chegar a un punto no que os veciños e veciñas non podamos vivir aquí en Rivadavia, porque o precio da vivenda se desorbite, porque non podamos salir a tomar un café porque que este a tope ou que encarezca os precios, como están pasando en Vigo a moitas partir cidades de da costa. certa data non accedo a unha zona da cidade. Agora porque teño un ascensor que me leva aí ao club financiero, pero senón non me podo mover. Temos que irnos para estas radios. Tenemos que ir por aí. Perfecto, está a túa compañeira e logo Marisa. Bueno, aproveito me presento, son Iria Otero, teño unha pequena adega en Leiro, nun concello aquí cerquiña. Aproveito tamén que estábamos falando desto, Yolanda ben sabe, vou abrir unha tenda de viños pequeniña aquí ao lado. Bueno, xa todos... Pero é moi pequeniña porque é un local que é do IGUS, do Instituto Galego de Vivenda e Solo. Quero dicir, co que comentaba o compañeiro, solicitei o local en outubro do ano pasado, concederonme en xuño e a día de hoxe ainda non teñen electricidade. Co cual, pois sí é certo que a administración ás veces vai moito máis lenta do que vamos os emprendedores. Estase grabando. Ben. Bueno, quería comentar un par de cousas. Eu son de fora, eu son da Coruña, viví en moitos sitios e tal, e cheguei aquí coa miña familia hai 7 anos, porque mercamos unha casa, reformamos, fixemos a adega, e entón teño esas dúas visións de quen veu como turista, quen emprende aquí e quen vive aquí agora. Si penso que hai moita falta de oferta non soamente enolóxica ou termal, senón efectivamente alguén que faga, pois eu que sei, rutas de senderismo a cabalo, o Camiño Miñoto, por certo, non sei onde está, pero estaría moi ben que se aprobase. Pero se queremos ter esa oferta, temos que ter tamén traballadores, efectivamente. E para iso hai que axudar a que as familias se establezcan. Teño 3 fillos, teño que levarlos en coche a todas partes porque non hai un autobús que ligue Leiro con Rivadavia, máis que 2 veces ao día, é imposible. Os meus fillos van todos ao Conservatorio de Música aquí, eu paso todas as tardes en Rivadavia de arriba abaixo, co ordenador. Cando chove en inverno, os adolescentes non teñen onde meterse, salvo unha cafetería pagando, e logo nos queixamos de que son consumistas ou que se dedican a beber copas. Pois tampouco lles estamos dando ninguna oferta. E non me queixo de Rivadavia únicamente porque viví en Vigo e a oferta tampouco era maravillosa, son da Coruña e tampouco. Entón, sí que se queremos fixar población no rural, temos que darlle opcións a fixarse facendo familia e facendo futuro. Eso é. E por lo demais, simplemente dicir que me gusta moito este tipo de convocatorias porque fan que, ao final, todos os que estamos un pouco desenvolvendo diferentes facetas aquí no rural neste tema, pero, bueno, en xeral, que nos pongamos un poquinho cara e que podamos facer algún tipo de sinerxia. Aí está. Sí, moitas gracias pola participación nese sentido. É dicir, eso é o que se busca. Está claro que para desenvolver territorio, que é o obxectivo de todo isto, a través, neste caso, cun fío que sexa o turismo e as súas variantes, necesitamos xente aquí tamén para poder prover ese servicio, porque recordemos, decía Rogelio, decía tamén Óscar Ron, trátase de ir a buscar, a levar o produto fora para atraer a xente aquí. Unha vez que os tes aquí, se non lles das ese servizo, eles che dirán, pois mira, lévame o produto a miña casa e quedo na miña casa e non veño por aquí, e ti dirás, vale, vendo o viño, as aguas termais, non sei se podemos venderlas en jarrafas e leválas por aí, é un pouco máis complicado, pero estamos perdendo esa esencia, non? Entón é crítico poder desenvolver eso. Rivadavia ten boa pinta no sentido de poder ser o iso a partir do local. Pero, bueno, hai moito cambio, dicíamos, de pensar, de problemas sociais que hai agora que, bueno, estamos aquí tratando de
tratando de solucionalos. Quizá, Marisa, que tes a tua visión de Mondariz, non? Nos podes... María, perdón, disculpa. Podes darnos balneario, non? Importante, non? Se estamos con localismo, joder, mira como somos aquí. Pero é balneario, Mondariz, balneario. Cal é a túa visión sobre todo isto que estamos falando? Porque, bueno, tes parte interesada. Sí, gracias. Bueno, eu sou Marisa, son concelleira no Concello de Mondariz Balneario. Non é por localismo, é porque se chama así. Totalmente, de acordo. E ainda mía que o falamos antes de entrar, Sí, sí. Bueno, teño que barrer un pouquiño para casa, sinto por Ribadavia, pero é a vila termal por excelencia. Pero tamén teño que decir, bueno, primeiro quería agradecer ao Círculo de Empresarios e a Xunta de Galicia a través do IGAPE, ¿no?, a organización destos desayunos, porque a verdad que están, como decía Iria Otero, moi interesante, aproveitando moitas, bueno, escoitando outras opinións e aproveitando as sinerxias, non? Teño que decir que teño un pasado como a hostaleira e vinculada tamén ao mundo da sumillería. Como xerente, exxerente dunha empresa en Mondariz Balneario, pois suscribo todo o que dicía Rogelio, pero é un melón que é mellor non abrir porque senón teríamos para de desayunos ou máis. Pero sí, quería dicir que no meu traballo, o sea, na empresa de restauración, se observaba que cada vez había máis, digamos, perfiles xóvenes, interesados tanto no turismo ternal como na enoloxía, non? No viño. Digo isto porque sempre existe a idea de que o turismo termal está vinculado ao benestar, á saúde, ao viño tamén, digamos, por dicirlo dunha maneira coloquial, que a min non me gusta nada, pero é un pouco de vellos, non? Teño que dicir que na empresa que resentaba, pois cada vez había un interés crecente de xente máis xoven, non? Perfiles máis xóvenes. Eu quería, bueno, pois preguntarlle a eles, tanto a Rogelio como a César. Óscar, ve? Xa che bauticei. Xa eres César para sempre. Ben, queríalles preguntar se eles tamén creen que existe ese interés crecente dos perfiles de xente máis xoven no tema do viño e no tema do turismo balneario, e como ven ese futuro, porque os xóvenes son o futuro, e ao hilo do que decía Rogelio antes, temos esa obriga, non? A de intentar que a xente xoven, pois, que haxa remuda, non? Xeracional, e que a xente xoven se acerque a dous sectores que tradicionalmente pensamos que eran sectores, pois, máis ben de vellos, non? Gracias. O turismo de saúde e benestar. Saúde e benestar desde que se nace. É dicir, non é por vellos. Por vellos, algúns xa pois teñen enfermedades crónicas que non se lle van poder arreglar, podenselle como moito mellorar gracias ás aguas minero-medicinales ou aguas termales, non? Pero eu si tamén noteino sobre todo desde a década dos 90 de que a xuventude se empezaba a interesar polos balnearios, que hasta aquel momento non, pero naquel momento, ca revitalización que hubo dos balnearios en esa década, sí se notaba que había unha certa melloría en canto a edades dentro do termalismo. E iso ten que ser compatible con que haxa persoas maiores e haxa persoas xóvenes, pero para iso ten que haber actividade complementaria que lle ofrecer, non? Porque non exixe a mesma actividade pois unha persona de 60, de 70 anos que unha persona de 25 ou de 30. Entón, aí é onde todo o mundo ten que traballar. Pero eu si noto de que hoxe se pode vincular ao termalismo unha xente máis xoven que se podía pensar no siglo pasado, e, dende logo, do viño vai nos falar que máis sabe, pero eu tamén noto de que en este momento pois hai ao mellor algunha
algunha xente xoven que con interese nos viños e, sobre todo, algo que non había hasta ahora, mulleres. Comentei no antes aí fora, hai moita muller que agora toma unha copa de viño blanco. Cando hai 10, 15 anos era moi difícil verlo, non? Por tanto, bueno, creo que vamos por esa línea e debemos de abrirnos ao mercado en xeral e non centrarnos en uns ou en outros, porque eu, por lo menos, creo detectar de que sí hai interés nos máis xóvenes en unha cousa e en a outra, con todos os problemas que hai de bebidas alcohólicas, que eu chamo de alimento ao viño, pero, bueno, eso é outra cousa da que podemos seguir discutindo moito tempo. Bienestar e saúde. Óscar, xente Sí, saúde? no noso caso, a mirada, como supoño que todos podedes facernos no entorno que vos adiquedes, tamén a poñemos fora. Rogelio falaba dos anos 90, nos o que vemos é un cambio bastante potente dende o COVID, dende o ano 2020. E todo isto ven porque fixámonos no que tamén ocorre en outros lugares moi potentes no mundo, como o Val de Napa en Estados Unidos, ou como xa dentro de España, como zonas como Ribeira do Duero ou a Rioxa. Que facemos nós ou que tentamos facer para captar a ese público máis xoven? Ese público máis xoven o que quere son experiencias, son actividades propostas, non digo exclusivamente, pero sí un turismo moito máis vinculado ao que antes vos contaba, a unha pintura e viño, a un picnic entre viñedos, a posibilidade de facer cicloturismo e rematar con un picnic, a unha tipo de visita que lles permita percorrer o río e logo facer unha cata de viños, que lles permita coñecer os procesos da adega. Son actividades que temos que traballar nos internamente en captar a ese tipo de visitante que está interesado en outras cousas. O turismo agora mesmo evoluciona como todo neste mundo actual moi rápido. E xa os novos visitantes non queren chegar e ver, queren chegar, ver e facer, e irse dali con algo propio. E temos que estar pensando nesto constantemente para non dar ofertas indiferenciadas, para ser capaces de captar eses novos segmentos. Eu creo que é algo no que, todos os que estamos aquí pensamos moi a miúdo, porque xa non é o futuro, é o presente. Así é, pois. Imos rematar aí cunha intervención, logo liberamos a Rogelio, que se ten que marchar. Adiante. Eu son Paco, temos unha empresa, a miña muller e eu, que se chama Fotográfica, e nos dedicamos precisamente a eso, a fotografía e máis a deseño gráfico. Como título das ponencias empezaba por patrimonio cultural, pois aparecín aquí, é a primeira vez que veño, así que disculpas. Encantadísimo de estar, encantadísimo de escoitar frases como ese é un melón que non queremos abrir, porque son frases honestas e me encantan os entornos honestos. Porque si son de Santiago de Compostela, vivo a escasos metros da entrada do Camiño de Santiago e dá para moito máis que un desayuno. Quitando todo iso, nos o que facemos preparar, abonar ese terreo para esa xente que vai a vir. Nos o que facemos é facerlo atractivo a esa xente. E aí, moitas veces, con todas as miñas disculpas, porque me dedico a isto, se falla. E se falla garrafalmente por un defecto de investimento. Entonces, cando un pretende chegar a un nivel de beneficio, ten que facer un investimento acorde a ese nivel que despois pretende. Non podemos pretender querer traer un tipo de turismo determinado, e todos os que estamos aquí, cando falamos de tipo de turismo determinado, nos estamos referindo a un turismo de alto nivel, a un turismo que deixe na economía dos lugares cartos que permitan asentar poboación, que a poboación non se asenta porque sí, a poboación se asenta cando ve un beneficio. A xente marcha de Santiago de Compostela porque xa o salario non lle dá nin para pagar os cafés. É así. Se o seu salario lle dera para seguir pagando os cafés,
Si esa xente que vive en Santiago, ou no Grove, ou en Can, ou en donde sexa, sometido a presión turística, gañara o suficiente como para poder permitirse vivir ali, pois seguirían vivindo ali. A lógica é aplastante e as matemáticas funcionan sempre, nunca fallan. Nos que facemos, a nivel patrimonio cultural, cousas moi importantes. Levamos máis de 30 anos digitalizando museos, obras de arte. Somos os primeiros en España e Portugal en ter unha exclusividade de digitalización tridimensional da máis alta calidade do mundo. E somos 2 persoas nunha empresa. O sea, somos emprendedores de pura cepa. Aquí non hai... Si nos arriscamos con cousas que merecen a pena. Levamos máis de 40 catálogos de exposicións e obras de arte feitos para museos pequenos e grandes. Podemos traballar para museos de arte contemporáneo, museos de... Incluso para facer o último foi o museo en Portalegre, en Portugal. E traballamos fora, e traballamos moito fora. E a min me gustaría traballar en Galicia. E por que me gustaría traballar en Galicia? Porque teño unha nena de 7 anos e quero pasar máis tempo con ela. Tamén me gustaría vivir no rural. E por que non vivo no rural? Pois porque directamente non teño esas posibilidades para vivir no rural. A nivel promoción, pensamos na fotografía e no deseño gráfico? Non, é un complemento. E iso é algo que ten que cambiar. Para min, se o pensamos dende a raíz, obtemos maior beneficio. Visitas virtuais 360 grados, reproducción 3D, visitas inmersivas. Oiga, é que usted cando chega aquí se vai a topar con isto. E a xente xa non logo... É moi difícil cando alguén vive unha experiencia así de entrada desde o salón da súa casa que despois non queira facela. E se a ve e a vive e despois a fai, non se leva engano, porque está facendo exactamente o que xa viu. E nos collemos e facemos proxectos chave en man. Collemos proxectos desde cero, desde unha adega que está nacendo, unha tenda que está nacendo, e deseñamos desde a etiqueta de viño para que leve toda unha historia que vai acompañar o que veña despois. A tenda, a experiencia no turística, contamos con toda esa capacidade. Entón, melóns que non se queren abrir, levan a lugares, hai partes do melón que seguramente non merece a pena seguir por ese camiño. Ese camiño non nos leva a nada bo, pero hai camiños que nos levan a cousas moi boas, e son os camiños que hai que seguir. E me alegro un montón de haber estado aquí, aínda que co de patrimonio cultural me engañachedes un pouquiño, porque pensei que iba a haber algunha representación máis museográfica e demais. Bueno, ao final, moitas gracias, Paco, pola colaboración e por aportar, ao final, por ese termo de patrimonio cultural, máis que focalizarnos en algo en concreto, un pouco como un elemento máis que fai parte desta oferta común, que vai so ese epígrafe de turismo, o que se busca, ao final, desenvolver. Aínda que o obxectivo de Capacita Directivos é precisamente isto, é dar coñecemento, contexto de ferramentas, persoas. Está moi ben que ti fagas a puntualización, porque eso tamén nos fai a nos darnos conta de decir, pois mira, hai un interese por un patrimonio, pois haberá que dedicar máis tempo, ou mesmo a mensaxe que se lle lanza a moitas das empresas, non? Coidade a imaxe, coidade o que comunicamos, porque aquí ainda estamos a tempo. Pero dentro de 3 anos, cando todo o mundo quera vir aquí, igual xa non estamos en condicións, porque xa outros xa o fixeron mellor que nós e xa non podemos, non? E aí, a xente nunha cooperativa teñen diferentes tipos de participantes. E dentro das vilas termais, hai algunhas que se implican máis, outras menos, ainda que todas se implican bastante ben, non imos falar ninguna así. Así que creo que o objetivo é este, e sobre todo o objetivo é xerar esta conversa, non? Xerar esta conversa que empezou cun café, continúa aquí, falando entre nós, falando con vos, e que agora, se nos permitides,
Pechamos con Estela, sinto Rogelio que te temos aí ata última hora, pero temos aquí que ademais mencionaron a mulleres que lles gusta o viño. Creo que temos por aí un proxecto que algo ten que ver con isto, non? Pues sí. Buenos días y enhorabuena por la jornada, que es muy interesante. Yo soy Estela Bermello, soy de Ourense y bueno, soy fundadora ahora de Mujeres que Catan Club. Entonces, las mujeres tenemos nuestro protagonismo en el mundo del vino, del turismo y del bienestar. Es un club pues, en el que queremos catar la vida, disfrutar el momento. Somos unos privilegiados aquí en Ourense porque tenemos una provincia maravillosa. Estamos aquí en el Ribeiro, pero tenemos otras 3 denominaciones de origen espectaculares también. Entonces queremos utilizar como catalizador el mundo del vino, que nos vale porque no es beber vino, es lo que nos conecta con el territorio. Y entonces eso nos lleva a conocer toda nuestra provincia. Para nosotros mismos, los de Ourense, que somos grandes desconocedores de lo que tenemos, de la riqueza que tenemos, y para la gente de fuera. Yo voy mucho a Madrid y somos la gran desconocida, ¿no? Es culpa nuestra, sí. Evidentemente, ¿no? Somos la gran desconocida, pero yo cada vez que empiezo a hablar de lo que tenemos en Ourense, o sea, abren los ojos como platos y todo el mundo quiere venir aquí. Pero claro, yo creo que tenemos que ofrecer un turismo ligado con la cultura del vino, el bienestar. Hoy la gente, como decíais muy bien, quiere experiencias, el poder hacer un yoga, también hacéis vosotros en Viña Costeira, un yoga en un viñedo y pasar una jornada, una experiencia en ese paisaje tan espectacular. Creo que somos únicos en poder ofrecer esto. Lo tenemos todo a nuestro favor y lo tenemos aquí, o sea, no es algo que tengamos que... Entonces tenemos que ir, yo creo que ese turismo de calidad, de un nivel de calidad. No podemos regalarlo, no podemos regalar lo que tenemos. Tenemos que darle ese valor y ponerle un valor, pero evidentemente después la experiencia que ofrecemos tiene que ir al nivel. Entonces, yo creo que evidentemente, como decíais, estamos en pañales, pero la parte buena de eso es que tenemos mucho margen de mejora. Así es. Entonces, creo que se pueden hacer muchísimas cosas, las tenemos en nuestra mano y es muy importante la colaboración entre todos. Es la única manera en la que podemos ofrecer todo lo que se nos pase por nuestra imaginación y traer ese turismo de calidad. Y evidentemente, por ejemplo, la Ribeira Sacra, pues igual va a morir de éxito con tanta gente que se mete, pero evidentemente hay que hacerlo todo pues con un poco de sentidiño y poniendo todos nuestra parte para ofrecer esto. Yo, desde mi pequeño granito de arena, pues lo que queremos hacer es eso, dar a conocer nuestra provincia con el hilo conductor del vino. Tenemos unas adegueiras, unas viticultoras espectaculares, conocer su historia de primera mano en su bodega, en su viñedo, creo que es una experiencia única. Así es. Y nosotros lo ponemos a ofrecer, o sea que ánimo y adelante. Fantástico, Estela, pues muchísimas gracias por ese mensaje, ¿no? Ese mensaje de optimismo, de oye, que se pueden hacer muchas cosas, que estamos en el momento y por concluir, y no porque hoy sea mi cumpleaños, a mí lo que me gustaría es que no fuese solo turismo, sino que fuese mi estilo de vida. Que yo aquí en Galicia vivo muy bien y diga, oye, pues el lunes me voy a hacer esto, el martes me voy a hacer lo otro, y de paso pues trabajamos también, ¿no? Un poco tratando de buscar esto. Luis de las pantallas también está hoy de cumpleaños, que estará hoy por ahí, que coincidimos, pero al final el mensaje va un poco por ahí, ¿no? Construyamos entre todos el entorno en el que queremos vivir, en el que queremos desarrollar, aprovechemos la oportunidad que tenemos en algo de no ser los más avanzados, de estar en esa etapa 1, para no caer en los errores que se cometen en otros sitios y sobre todo pues sigamos comunicándonos entre nosotros para poder pues elevar esas necesidades, esas demandas, juntar
oferta y demanda, poder ayudarnos de las diferentes administraciones locales, autonómicas o provinciales que nos ponen sus medios a nuestra disposición, desde un Espourense, un concello, al propio IGAPE, la Xunta de Galicia, para ver las diferentes herramientas que tenemos, conocer a profesionales que están tomando por su riesgo pues, iniciativas tecnológicas, iniciativas de darle sentido a lo que tenemos, compartir experiencias con otras entidades como es Mondariz Balneario, de tener también esas experiencias y profesionales del desarrollo urbanístico, en este caso pues, asociados al rural, que también nos permiten pues, ver todo eso y que sigan existiendo mujeres y familias que deciden apostar por decir vamos para Leiro, que mola Leiro, vamos para Leiro, montamos aquí la vida tal, y sí, nos cuesta, yo tengo que convencer primero a mi mujer para venir al rural, le gusta mucho la ciudad, pero vamos, estaría encantado de poder estar en un sitio de estos y cada día poder disfrutar de eso. Y si es posible en bicicleta, pues mejor, que así también me lo agradece el cuerpo. Así que vamos a continuar ahora con la jornada pues ya en un ambiente más distendido. No sin antes pues agradeceros, especialmente a Óscar, Rogelio, pasamos un pouco de tempo, desculpa. Bueno, citándovos a que estedes pendentes tanto na página do Círculo, círculo.gal, como nese capacitadirectivos.com, pues, das actividades que estamos facendo, deses contidos que quedan aí para próximas ocasións, e agradecerlle, como sempre, pues, o IGAPE que teña ben promocionar estas actividades e que, bueno, podamos voltar un ano máis a facer o Capacita e, por que non, voltar aquí a Ribadavia, que creo que se está moi ben, creo que se está moi ben. Así que moitas gracias a todos e seguimos aí falando.